Aprender tamén que as persoas ás que nos dirigimos teñen que identificarse co que somos, coa nosa identidade. E sí, efectivamente, somos lingua, somos terra, somos o campo, somos o mar, somos a nosa música, pero ollo, somos tamén a nosa clase. A nosa clase, a clase obreira, é tamén a nosa identidade. Por iso somos socialistas e independentistas, sen complexos e sen renunciar a nada. E así debemos enfrontar cada loita en cada ámbito de participación. Nin o social ten sentido sen o nacional e viceversa. Da igual a orden que tentemos explicala, o caso é que consigamos facelo. Na estea política daquel momento, o españolismo decíanos, falar galego é unha cousa totalmente secundaria. O nacionalismo non fai máis que dividir. Temos que unirnos todos nunha plataforma común á Junta Democrática de España para botar abaixo o franquismo e para instaurar unha democracia. Sin embargo, aquela mocidade, con moi pouca elaboración política, enfrentou aquela situación dicindo que nación, socialismo e revolución ían da man. Canción que acompaña o berro da rúa, querendo afastar tanto criminal. Praza liberada, terra verdecida, semente que trae un limpo mañán. Vámonos na praza liberada. Na praza liberada, o povo así cantou. Nacendo apenas home, Moncho foi tamén profundamente humano. Encarnou desde ben novo o compromiso nacional popular. Brigou contra a longa noite de pedra da dictadura por construir un verdadeiro nacionalismo de clase, independente de proxectos políticos importados, combativo, revolucionario, coa convicción clara de que era necesario dotar as clases populares galegas dunha estrutura organizativa de seu, se estas querían algún día ser donas de si propias. Adaptando as palabras de Álvaro Cunhal, do Partido Comunista Portugués, o noso ideal é a libertación das traballadoras galegas e do povo galego de toda forma de exploración e opresión. É erradicar a fame, a miseria, o desemprego, é garantir a todas o benestar material e o acceso á instrución e á cultura. É afirmar a independencia nacional na defensa intransixente da integridade territorial, da soberanía, da seguranza e da paz e no direito do povo galego a decidir o seu destino. Hoxe é un día de lembranza, mas o resto dos 364 días do ano son para traballar. Especialmente a xente nova, diríxome, pero para todos en xeral, preparádevos. Estudade e traballade como fixo Moncho Reboiras. É a mellor homenaxe que lle faremos a esta terra, a este veciño de Imo, asasinado hai xa 41 anos. Xente a quen debes dicirlle, sorrindes en acritude, os mortos que vos matades gozan de boa saúde. Moitas grazas e viva Moncho Reboiras. Hai en dobro unha fortuna, ten máis valor que unha xoia, que naceu na sepultura de Moncho Reboiras Noia. Que naceu na sepultura de Moncho Reboiras Noia. Que naceu na sepultura de Moncho Reboiras Noia. Que non hai nin pacto social nin interclasismo que nos leve a ningures. Por iso, diante das propostas edulcoradas, diante das tentacións dos discursos transversais, nós sabemos
que a única solución para transformar as nosas condicións de vida é transformar o modelo no que vivimos, romper con él sen parches nin ataduras. Por iso precisamos fortalecer ese modelo de militancia, máis formación para análise, máis organización para o contraste, articulación de resposta e, sobre todo, perspectiva. Perspectiva nacional e de clase, pero tamén perspectiva do futuro, de analizar a cada paso en que momento estamos e que paso temos que dar para conseguir construir a historia coas nosas propias mans. Só así seremos quen de tomar o exemplo de Moncho Reboiras, actualizalo para os retos políticos e sociais que teñamos na realidade inmediata deste 2016 e conseguir ser, efectivamente, semente de vencer. Por iso, amigos e amigas, moito ánimo, moitas grazas, ¡viva Moncho Reboiras! ¡Viva!